O Partido Popular de Pontevedra pediu hoxe no pleno a posta en funcionamento dun plan de compromiso social, un plan que fixera fronte ás necesidades urdidas da COVID-19 e que estivese financiado co 10% dos orzamentos municipais de 2021. Pontevedra figura entre os municipios españoles con menor gasto social, un gasto social precario que apenas dedica 44 euros por habitante al año. Tenemos que conseguir que Pontevedra alcance la excelencia social. Para ello, proponemos que el Gobierno local destine el 10% de su presupuesto para el año 2021 para el bienestar de todas y todos los pontevedreses. Ante esta proposta dos populares, a portavoz do Gobierno local respondeu cun dito popular. Outra vez, vuelta a la borrica a brincos, porque as mocións do Partido Popular sempre teñen dúas características comuns. A primeira é dicir que están a favor de todo. Vostedes están a favor de todo. Están a favor do modelo de cidade, están a favor do compostaxe, están a favor de incrementar o gasto social, pero cando se trata de poñernos a falar, mellorar as condicións e mirar polo miúdo, sempre nos encontramos con unha oposición frontal. A pesar de votar en contra desta moción, Anabel Gulía estendeu a man aos populares para abrir unha vía de diálogo e así buscar solucións ás necesidades sociais de Pontevedra. O que lle propoñemos é, ou tendemos a man a esa negociación, a falar, a sentarnos e a entre todos e todas mellorar os orzamentos municipais. E creo que é unha cuestión que tamén atinxe a oposición se verdadeiramente ten un proxecto para esta cidade. A edil Silvia Junco receitou esta posible negociación e botou man dunha frase do Papa Francisco. Yo no sé en qué entorpece esta moción para negociar un compromiso social. Los compromisos y más, los compromisos sociales refuerzan. En estos tiempos difíciles, en lugar de quejarnos de lo que la pandemia nos impide hacer, hagamos algo por los que tienen menos. La solidaridad se expresa concretamente en el servicio y que servir significa cuidar a quienes son frágiles en nuestras familias, en nuestra sociedad y en nuestro pueblo. A moción dos populares foi finalmente rexeitada polo Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista.